Presidente da Real Academia Galega, Secretario Xeral da Lingua da Xunta de Galicia, Secretaria da Academia e Coordinadora do Simposio, Susana Villalta, demais asistentes, boas tardes, benvidos á Fundación Barrié. Comentáballe ao presidente da Academia que estamos encantados de apoiar esta prolongación do Día das Letras Galegas, que é cada vez máis unha oportunidade para fixar tamén a atención científica nun autor. Trátase dun elo máis na longa trayectoria de colaboración entre a Academia e a Fundación Barrié, unha colaboración que comezou alá polos anos 60, nun tempo no que a Fundación comenzaba a súa andadura, e no que a Academia, podese dicir que tamén estaba recomezando, ¿no? Iniciando un longo resurdimento no que o establecemento do Día das Letras Galegas non foi un episodio menor. É dubidoso que os promotores naqueles anos foran conscientes do alcance que esta celebración había ter, o alcance xeográfico, non? Porque abarca toda Galicia, pero tamén o alcance a nivel xeracional, pois chega dende os rapaciños de preescolar ata os adultos, non? Que teñen interese na nosa cultura. Pero tamén, quizá máis importante, un alcance en profundidade, pois permite a revisión dun autor cada ano. E precisamente, unha destas medidas en profundidade é a organización deste simposio en torno a gran Luisa Villalta, que, como xa dicía, estamos tan encantados de acoller na nosa sede. Por el pasarán durante 3 días os mellores especialistas, en este caso, tratándose dunha persoa que tristemente morreu tan moza, tamén os seus compañeiros poetas. Como se verá ao longo destes 3 días, as dimensións desta autora dan para moito. Por iso, para todos eles e para a súa familia, o noso agradecemento e noraboa. Agardamos que se sintan ben acollidos na nosa casa estes días. Moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas. Moitas gracias a Carmen Arias por acollernos e a nosa anfitriona hoxe non é a primeira vez, nin será a derradeira. Grazas, repito, á Fundación Barrié por acollernos nesta casa e por permitirnos continuar nestas xornadas arredor da figura de Luisa Villalta. Eu vou ser moi breve porque van ser os especialistas os que falen, e compañeiros de Luisa e persoas que están implicadas ou relacionadas ca súa obra, etc. O único é os agradecementos á Fundación, os agradecementos a Valentín García, Secretaría Xeral de Política Lingüística, que Secretaría Xeral da Lingua, agora, que un ano máis nos acompaña, e ademais tamén a aquelas persoas todas que a través do streaming nos siguen e que lle agradecemos moito a esa lealdade que sempre teñen os actos da Academia da man das novas tecnoloxías. E un saúdo moi especial a Susana Villalta, que é irmá de Luisa, que está connosco unha vez máis, acompañándonos ao longo deste ano. Foi un ano moi intenso, pero ela xa o sabía, non enganábamos a ninguén, e ademais tamén a súa nai, que nestes momentos non nos pode acompañar, pero que está atravesando así un momento delicado de saúde, e agardamos a que se repoña rapidamente. As coordinadoras deste acto, e tamén animadoras, entre outros, porque a candidatura de Luisa Villalta tivo moita acollida por parte dos académicos e académicas que a propuxeron para o Día das Letras Galegas deste ano. As coordinadoras deste simposio son, neste caso, Ana Romaní, que está connosco, e Margarita Ledo. Eles van a ser os que leven o acto, os que asuman xa as presentacións. E pola miña banda, simplemente de darlle a palabra primeiro a Susana Villalta como irmá de Luisa e despois a Valentín García. Susana. Grazas. Chegamos á recta final das letras galegas de Luisa Villalta coa convicción de que o pasado 17 de maio cumpriu a súa función. Hoxe, a poeta, a narradora, a ensaísta, a dramaturga,
volve estar de algún modo entre nós a través de que emocionaron estes días coa descoberta da súa literatura e cos relecturas de quenes tiveron a fortuna de coñecela no seu día. Luisa formando parte, Luisa rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posible, Luisa pronunciando a palabra soñada, e nós, canda ela, atopamos nas súas palabras a chamada, a reflexión e a acción, a citación e o bálsamo, todo ao mesmo tempo. A filla de María e Rafael, a miña querida irmá Luisa, forma parte xa do imaginario colectivo deste pequeno gran país que tanto quiso. Escoitamos o seu nome, os seus versos, na voz de nenos e nenas de toda Galicia, en recitais e homenaxes aquí e acolá, nos que antigos compañeiros das letras e amizades foron compartindo as súas lembranzas de quen foi unha creadora singular, comprometida nas letras e comprometida na vida. Hoxe volvemos a acudir á convocatoria da Real Academia Galega para compartirmos 3 días nos que iremos un paso máis alá na análise da súa obra, coa vontade, como sinalan as coordinadoras deste simposio, de abrir novos camiños que seguir a explorar o legado literario de Luisa. Para advertir que estas letras galegas 2024 non son un punto de chegada, senón de partida, un comezo sin final. Unha vez máis, a súa familia agradécelles á Real Academia Galega a todas as institucións e persoas que deron o mellor de sí para divulgaren a figura e a obra de Luisa, o afecto cara a ela e a dedicación demostradas nesta gran festa da cultura do noso da que foi protagonista. Agradecemoslle tamén a Fundación Barrié que nos acolla estes días nesta cidade tatuada na pétrea pel do mar, e máis a Secretaría Xeral da Lingua e o Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidade por apoiar esta cita que ten lugar só unhas semanas antes de que comece a vindeira edición dunhas letras galegas coas que penso que Luisa estaría especialmente feliz. As dedicadas ás mulleres moito tempo invisibilizadas, aquelas que construíron o noso cancioneiro popular. De novo, música e literatura, 2 esteos fundamentais da vida de Luisa e da súa obra. Outra vez as letras galegas para mulleres que resisten, que forman parte, ca flor que rebenta nas paredes. De corazón e de parte da nosa familia, a familia de Luisa Villalta, grazas. Gracias a todos. Moi boa tarde, presidente e demais membros da Real Academia Galega, director da Fundación Barrié, estimada Carme, a Susana, e a María, que non está, pero tamén quero ter un saúdo para ela cando estamos a punto de rematar do ano de Luisa Villalta e as coordinadoras deste simposio, tanto a Ana como a Margarita e todos os que hoxe facedes posible que un ano máis, cando estamos xa pois nesa parte pasado cénit das letras galegas, a Real Academia unha vez máis nos convoca para abrir liñas de investigación, de recompilación da homenaxeada, neste caso deste ano, de Luisa Villalta. Foi moito e bo o que se leva recompilado, o que se leva dito, o que se leva escrito sobre Luisa, unha personalidade inmensa no ámbito da nosa literatura máis contemporánea e que ten dado moito xogo para moitísimos ámbitos distintos que sairán aquí e pronunciarán voces moito máis autorizadas ca miña.
pero certamente dentro da Xunta de Galicia non podemos dicir que non foi outra cousa máis que un ano exitoso, luminoso, onde tanto do traballo da Real Academia Galega e todas as administracións que colaboraron na súa execución, como por parte da familia, pois a verdade foi todo un placer, un gozo traballar e descubrir a vida e obra dunha coruñesa que, levando o selo inmenso da Coruña e do corazón da cidade onde estamos aquí, desta magnífica Fundación Barrié, que ademais ten un simbolismo especial, facer isto nesta ágora da sabiduría, pois da Xunta de Galicia non podemos ser que outra cousa que agradecer e presentar un balance moi positivo do que foi este ano, aínda o que nos queda del, pero Luisa seguirá con nós seguro o ano que ven, aínda que estea dedicado neste caso a outro feito cultural distinto, como sempre agradecer ás institucións, a todas as partes representadas aquí nesta mesa e a vostedes mesmos e, por suposto, pedir as disculpas polo atraso deste acto, que non se pode, que non responda a outra cousa máis que a miña tardanza en vir. Moitas grazas pola súa paciencia e moitas grazas pola súa asistencia aquí. E feliz ano, Luisa Villalta. Margarita Aredo, Ana Romaní como coordinadoras do simposio. Grazas. Boa tarde. Convócanos unha autora muller, nacionalista e feminista, Luisa Villalta, unha muller que engarza coa tradición da intelectual na praza, esa notación que adoito singularizamos en Rosalía. Unha autora que non se pensa illa, que precisa do ruido, dese real tumultuario, por exemplo, a cidade, que precisa sair ao mundo para recibir del as súas temáticas, para lle dar corpo a outredade, a preocupación pola outra, que é tamén ela cando escribe ou ensina literatura. Citámola dende unha nota autobiográfica, nas máis diversas acepcións desta palabra: creativa, reflexiva, política. Fin de cita. Regresar ou encontrármonos pola primeira vez coa autora que personaliza as letras galegas 2024, cunha das figuras máis representativas, singulares e complexas da cultura galega contemporánea, sitúanos diante dunha obra que, pola multiplicidade de ámbitos, motivos e rexistros, por reflectir sobre a acción artística en relación coa cultura e sociedade do seu tempo, pola construción de universos simbólicos que permiten amplar os modos de pensar o real, porque nos explica, pasa xa a formar parte dos clásicos da nosa literatura. Existe, nun relato de Marguerite Duras, La maladie de la mort, unha personaxe moi enigmática a que o filósofo Maurice Blanchot volve unha e outra vez tentando descifrala para concluir que a doenza da morte é non ter vivido. Pola contra, Luisa Villalta é esa personaxe a que volveremos unha e outra vez xusto por ter vivido intensamente. A súa actitude, a capacidade anticipatoria que ilumina a práctica creativa, o seu compromiso coa bondade, a xustiza, a liberdade que adoito aparece no chamado final das súas columnas de prensa, están tamén no programa que decorrerá estes 3 días. Ao pensarmos este encontro, o nome de cada sesión do simposio Luisa Villalta debeu unha sorte de marca espida e penetrante, tal e como ela sentía ao lado de Apasón, desta figura única da que tanto nos falta por saber. Abrir a boca en ti, lévanos cara a ela, mentres o xesto de buscarnos ou compartir as cordas terma do alento de grupo, proclama sororidade activa. Porén, en abrir a boca a oscuridade, outro dos intertítulos do simposio, é Luisa Villalta tan só, quen entra no profundo da cidade, da poética do texto que tentea. Non nos moveu o ritual da despedida. Moveunos a descuberta de todo o que, arredor desta autora, en diante se vai desenvolver. Porque, aínda que se celebre no último trimestre, este simposio querería ser unha apertura, o inicio de outro tempo respecto da obra de Luisa Villalta. Concibímolo como espazo de procura, máis que de clausura, como inicio, máis que como peche. O que busca é convidar, estimular a análise da obra e da escritora. Partimos da convicción de que a conmemoración das letras non remata lecturas, non culmina estudos, non restitúe unha figura para o catálogo ou para o canon, cando menos non só.
Abrigamos o desexo dunhas letras que se estendan alén dos seus rituais e temos a confianza de que esta celebración de todo o que o seu abeiro se desprega poderá dar novo alento a unha literatura e a súa autora. Neste ánimo, agardamos que este simposio teña pois algo de inaugural respecto dunha obra que se mantén a expectativa. Neste ano recuperouse prácticamente a totalidade da obra que permanecía descatalogada ou de difícil acceso, puxéronse en circulación de novo os títulos máis significativos, máis tamén os menos coñecidos, e pois unha nova oportunidade para volver ler con atención. Temos a posibilidade de ler en contexto, de poñer en relación, de entrar no detalle dunha obra profunda, densa, rigorosa e singular. Os seus versos dan título ás sesións deste simposio que se despregan en relatorios dobres e mesas redondas para dar cabida así á densidade da súa obra. Interesounos a tensión, a mesma na que se ergue a súa propia escritura. Interesounos tamén o debate, o que ela mesma se asoma, e a amplitude da pescuda para poder así perfilar esa multiplicidade única que é indagación relevante da súa escrita, esa que resoa tan enigmática no título Mil son eu tan só, tan soa. Grazas ás dúas, abrimos as sesións, ca autorización e o permiso de Carmen Arias, a nosa anfitriona, e lembramos que estas sesións publicaránse no boletín da Real Academia Galega, que cerrará o ano, deixando constancia por escrito, cerrará o ano, non os traballos, porque os traballos continúan o ano dedicado a Luisa Villalta. Moitas gracias e iniciamos as sesións.